O Paseo Alfonso, el Duallen e a Porta do Sol sen túnel. O proxecto de peonización do Concello comprende só a Porta do Sol e supón facer un túnel por baixo cuyas rampas de entrada e saída terán unhas dimensións de 70 metros de longo e 7 metros de profundidade en Policarpo Sanz e en el Duallen. Ver detalles do proxecto en www.vigohistórico.com. Bueno, agora vimos cambiarla, www.vigohistórico.org. Perdón pola corrección, pero estaba escrito. Estamos a favor da peonización, pero creemos que pode ser moito mellor. Queremos facer un Vigo histórico completamente peonil, facer un gran Vigo sostible e moderno, pensado para as persoas e non para os coches. Falo máis alto porque están pasando un montón de buses. O túnel non reduce o tráfico, sotérrao. O impacto visual e de ruídos das rampas vai ser considerable. Tomar como referencia o Berbés. A peonización con túnel non acadará o que Vigo Vertical persegue. Ademais, o túnel non poría en valor este espazo, o Paseo de Alfonso, que de ser peonil sería un espazo emblemático para Vigo. O espazo peonil Porta do Sol, el Duallen, Paseo Alfonso conectaría con Falperra, Ferrería e futura panificadora, facendo un Vigo histórico intermodal atractivo para turistas e cidadanía viguesa. Ademais, os grandes eventos como cabalgata ou desfile de comparsas non se verían afectados. Bueno, preguntadevos, que pasa co tráfico? Pois para o tráfico nos queremos que hai alternativas. A primeira e fundamental é que o objetivo de penalizar é reducir o tráfico. A administración debe facilitar e promover o uso do transporte público e o uso de medios de mobilidade alternativa, como a bici ou o patinete, e a cidadanía ten que acostumarse a coller menos o coche. Ademais, a peonización pode ser progresiva para reducir o impacto inicial. Pola contra, a abra o túnel vai cortar abruptamente o tráfico. Poderíanse redefinir as liñas de buses para conectalas co Vigo Vertical e acceder cómodamente a Porta do Sol vía escaleiras ou vía ascensores, como algúns que xa existen. Reordenación do tráfico e sentidos de circulación para facilitar os fluxos, contando coa reducción de coches. E para os que teñan que vir en coche que non lles quede outra, facer parques disuasorios conectados co centro mediante transporte público frecuente ou mediante novos medios de mobilidade urbana. E fomentar carriles para as bicis, patinetes, bicis eléctricas, cada medio de mobilidade personal e un coche menos, sen descartar tranvía ou bus eléctrico. Creemos que esta cidade está preparada para o cambio sostible e, ademais, sinceramente, creemos que este Concello é capaz de facelo realidade. O que vinimos a resumir é que queremos recuperar o Vigo precioso, o Vigo das postais, o do Berbés, o do Paseo Alfonso, dos nosos bisavós, e queremos deixar aos nosos fillos e fillas un Vigo máis sostible. Por tanto, o que pedimos é un Vigo para as persoas por un Vigo histórico e peonil. Gracias. Grazas, Vigo histórico. Grazas a todos e a todas as que estades aquí. E, por favor, unha firmiña que faltiña nos fai. Abel, onde esteas, por favor, escoítanos. Grazas, Vigo, ata sempre.